Entre as partidas demandadas polo Goberno muradán figura unha axuda para continuar coa rehabilitación do Cine París, iniciada con fondos da Deputación, ou o proxecto de construción dun edificio para albergar o xulgado que actualmente se empraza na Casa Consistorial. Unha partida para continuar coa rehabilitación do Cine París, rehabilitación que pretendemos empezar a cargo do POS da Diputación, pero creemos que a Xunta pode e debe axudar tamén na recuperación deste emblemático edificio do casco histórico de Muros, un casco histórico-artístico, por certo. Tamén solicitamos a inclusión na partida da construción dun edificio para o xuzgado de Muros, posto que sigue ubicado na segunda planta do edificio da Casa do Concello, que estamos aquí, e bueno, a verdade é que as condicións nas que están pois non son boas porque está vello e necesita máis espacio e mellores instalacións. Tamén demandan investimentos en materia de saneamento para eliminar os puntos de vertido na beira do río Valdexería, onde xa se comezou a actuar. Tamén trasladamos a necesidade de unha partida para seguir avanzando no saneamento do noso concello. Concretamente lle pedíamos unha zona moi complicada que é na beira do río Valdexería, na zona de Badernado, tirando cara a Badernado. Toda esa marxe do río é importante dotar de saneamento para evitar vertidos á ría, que ademais van directamente ao maior banco marisqueiro que temos no Concello de Muros, que é o da Praia da Virxe, e porque hai problemas de puntos de vertido en esa zona. A circunvalación de Muros é outra das prioridades do Executivo para acabar cos atascos que se rexistran no centro da vila durante o verán. Dende o Concello demandan que se contemplen estes investimentos nos orzamentos da Xunta, nos que actualmente tan só figura unha partida para Muros, destinada á demolición da antiga fábrica de xeo.